Sí, dicidos están, pero non son para publicar. Un tema do partido puramente en sí, o sistema do Girona, como o campo. Bueno, temos que facer matizar unha serie de cousas pola asimetría do seu sistema, con oito futbolistas polo carril central, tres centrais, tres medios e dous puntas, e temos que axustar aí, non? Axustar defensivamente e desaxustalos nós tamén cando teñamos pelota. Un equipo que xoga con tres centrais, diferente ao Mirandés, diferente en cousas ao Mirandés pola disposición e polo tipo de xogo, e con moi bons futbolistas. Un equipo en xeral que cada ano ten unha evolución. Penso que o Girona é un referente porque era un equipo que hai nada estaba nunha categoría inferior e ahora todos os anos está en playoff de ascenso. Fai as cousas moi ben e cada ano, pois insisto, ten unha evolución, ten unha continuidade do seu adestrador, o modelo de xogo é o mesmo e vai evolucionando e é un dos poderosos de segunda división ao día de hoxe, non? Xa o era no pasado e este ano pois sigue sendo un dos poderosos. Con respecto ao teu equipo, guardou puntos de contacto o partido, sobre todo a primeira parte do Rayo co do Valladolid, e acabache tan satisfeito como eu en Freila, e bueno. Sí, quedei contento. Despois vino repetido e tiña máis medo no partido cando estaba aí de pé que despois, bueno, xa, cando estás vendo repetido estás sentado xa ves, sabes o resultado, non? Pero as sensacións de que estás aí no campo pensando que te poden empatar en calquer xogada, despois cando miras con frialdade xa sabes que non che van a empatar, que xa rematou o partido, pero ves as situacións, salvo un mal despexe que tivemos na área, puderon empatar e Miku, realmente o xogo do Rayo na nosa área quedou diluído. Os córners, cando che sacan un córner pensas que che van a marcar un gol, porque tes esa sensación de medo, esa emoción de medo que te invade cando concedes un saque de esquina e vas gañando un cero ou... Pero bueno, penso que fixemos un partido completo e moito máis vistoso, con moito máis caudal de xogo ofensivo na primeira parte que na segunda, pero penso que fomos moi superiores. Meter máis xente arriba, dous, tres. Teño cousas en mente, sí, teño cousas en mente para eso, sí. Pero bueno, tampouco vou dicir o que teño pensado facer. Algo teño pensado facer, pero non vou dicir o que temos pensado, non? Hai un plan de xogo que é variable con respecto ao partido do Rayo, sí. Porque, evidentemente, esa simetría que ten, pois témola que ter en conta. Porque non podemos estar en inferioridades numéricas en certas parcelas do terreo de xogo e temos que axustar aí. Sen deixar de ser o Lugo. No, sin deixar de ser o Lugo. Estou falando do plan estratéxico defensivo. Non do plan estratéxico ofensivo. O plan estratéxico ofensivo, pois tamén, o sea, vámoslo manter. Temos que tamén variar algunha cousa por a súa presión alta eles presionan, métense sete xogadores no teu campo, non? E presionan con dous puntas máis un que se incorpora con tres, e hai que crear superioridade numérica nesas parcelas. E despois vendrá o duelo individual, o factor creativo de cada xogador, que os nosos xogadores teñan un bo día, que os deles non teñan bo, e nós tratar, desde a miña posición, tratar de axudarlle ao meu equipo para que encontrar os camiños da portería do Girona e cerrar os camiños que busque o Girona contra nós, non? Un equipo que ten claro o que xoga, moito cambio de orientación, moita chegada á área, pon centros constantemente, e os seus xogadores saben que vai vir un centro, e chega con dous puntas, máis os dous interiores, máis o carrilero do lado contrario, e é constante, non? É un equipo contundente, rápido, físico e con talento. No medio campo ten físico e ten talento, e atrás ten físico e ten, bueno, rico a balón parado, vai con situacións variables. Bien, un buen equipo, evidentemente, moi bon equipo. Nosotros como estamos? Bien, nosotros estamos bien, pero bueno, nosotros ya pasó y lo celebramos el otro día y nuestra vida continúa. En la vida de un vestuario hay dos días que no tienen valor a lo largo de una temporada. Uno se llama ayer y otro se llama mañana, ¿sabes? Y como no tiene valor el ayer ni el mañana, vivimos el presente intensamente y nuestro presente es prepararnos para ganar al Girona. O sea, el ayer es el que es. El ayer es 21 puntos en un tercio de liga. Que pudieron ser 20, pudieron ser 18, pudieron ser 23, pudieron ser los que son, los que uno quiere imaginar. Y empezamos una nueva liga, empezamos de cero, mañana empieza el segundo tercio de liga y vamos a cero. Mañana vamos a Girona como fuimos a Tarragona en la primera jornada, a empezar un segundo tercio de liga y ya nos hemos olvidado de lo anterior, porque ya estamos ya reseteados de todo. Todos bien, ¿no? Todos, sí, bien, bien, bien. El equipo bien y sabe que la liga es dura y que nos venía un gran equipo como era el Rayo Vallecano, que ya nos hemos olvidado de él y ahora nos tenemos que visitar otro equipo de gran calibre que es el Girona y a seguir hacia adelante y empezar otro tercio de liga buscando eso, ganar y hacer un buen juego. ¿Podría ser algo parecido al 4-3-3 del año pasado para aprovechar con tres jugadores por dentro? ¿De quién? 4-3-3 de quién? Pero ¿de quién? ¿Del año pasado? No, pues el Lugo. El Lugo. El Lugo. Bueno, no vamos a hacer algo parecido a eso. No, no lo vamos a hacer. El partido, dices del partido de aquí, ¿no? No, me refiero a ¿Al Lugo Girona del año pasado? No, en fase defensiva, que plantees que el Lugo acumule tres hombres por dentro. O el Lugo del año pasado. Sí, bueno, tengo pensado cosas y he entrenado cosas, pero bueno, no voy a decir lo que tengo pensado, ¿no? Es que si lo digo se lee y tampoco tengo necesidad, sí. Sí, pero lo tengo todo meditado. Pero no voy a hacer eso. Ha llegado la hora de No voy a hacer eso. ¿Ha llegado la hora de Ngene o no? Sí, va a viajar. ¿Lista mañana? ¿Eh? ¿Lista llevará? La lista aquí la dará el señor que tengo a mi lado. Este señor es el que da la lista. Llevará a sus amigos. Dime. Caballero di que está ben, ti non sei como ves, pra cantos minutos o verías, se o ves mesmo para ser titular. Bueno, o Caballero vai mellor e no, o Caballero que xogou outro día non é o Caballero que xogou desde que debutou despois da lesión, non ten nada que ver. Bueno, vamos vendo e el vai mellorando. Non sei, non falo de minutos. Outro día, se me preguntas antes do partido cantos minutos vai xogar Caballero, pois diríache, non sei. Ao final foi o primeiro cambio, non sei nin cantos minutos xogou. E a ver, esta semana, si entra de titular, si non entra, si entra despois, non hai máis. O máis importante é que gañe o Lugo. Entendes? Eu sei que a opinión pública trata de individualizar sempre, non? Pero os adestradores non individualizamos. Os éxitos e os fracasos todo tienen, se individualiza todo, non? O máis importante é que o Lugo xogue ben e que gañe partidos, non? E Caballero está entrenando como un animal para participar cada vez máis e estou moi contento con el. E xa dixen a semana pasada que necesito a Caballero e necesito os goles del e cada vez vai a ter máis participación, pero como dixen a semana pasada, pa poñer a Caballero hai que sacar a Joselu ou a Campillo, no, a José Juan non, hai que ou a bueno, podemos xogar un día con Caballero sin porteiro, non? Mire, esperas ambiente hostil? No, no pienso en eso. Sé que pasó algo, pero yo no estaba, el 80% de los que estamos aquí no estábamos, hay un puñado de futbolistas que estaban, que son 5 o 6, y no espero nada. Espero que un equipo que quiere ganarnos y que va a correr mucho y que tiene grandes jugadores y está bien preparado y no yo no espero nada de eso. Yo no estaba. El Girona ha encajado solo cuatro goles en las últimas jornadas. Destaca sobre todo por esa fortaleza defensiva. Cuando un equipo está arriba es porque encaja poco y mete mucho. Y tiene más algo, no hay más. Más 6 tiene, el Lugo tiene más 5. No hay más. Por eso está donde está. Y evidentemente para estar arriba tienes que marcar mucho y encajar poco. Si encajas mucho y metes mucho, estás en la mitad de la tabla. Si encajas mucho y metes poco, estás abajo. Y cada uno tiene su estilo para conseguir eso, ¿entiendes? Ellos tienen un estilo diferente al nuestro, un esquema diferente al nuestro, con un estilo de juego diferente al nuestro, pero que hace muy bien las cosas que propone, ¿no? Y, evidentemente,. Los números de estas semanas dicen que encaja poco. Bueno, hasta hace una semana el Oviedo encajaba poco y ahora lleva 4 en Huesca y 1 contra el Lugo y ya encaja mucho porque lleva 5 goles en 2 partidos. Entonces ya es otro análisis. <laughs> Esto va como va. Pero sí que es un equipo fuerte defensivamente, sí.